é necesario que dende aquí saia unha opinión que se poida transmitir aos gandeiros e a todos os veciños que nós tratamos de evitar que o pesimismo chegue un día máis a esas familias. Ten que salir daqui unha declaración formal de que estamos totalmente dispostos a apoiarlos en todas aquelas medidas encamiñadas a non transmitir xa máis pesimismo. Fai moito tempo que hai o problema no campo. Dunha vez por todas era necesario facer unha auténtica reconversión que fixara e establecera definitivamente unhas condicións de vida dignas no campo. Non se pode estar xogando coas producións agrarias, co sector primario, como se está xogando hasta ahora. É preciso que os produtores se sintan orgullosos de producir. É preciso que os produtores non teñan sempre esa sensación de que están na corda floxa. É preciso que se actúe dunha maneira directa, non proteccionista, senón de unha maneira directa e eficaz. Se é necesario garantir un precio mínimo na produción, tanto no sector agrario, de leiteiro ou cárnico ou noutros sectores, hai que artellar os medios para que esa garantía sexa un reflexo diario, non estar sempre pendentes de ahora subo, ahora baixo, ahora vou, ahora volvo. É necesario dignificar a profesión do labrador. É necesario que as administracións deixen de vender fume e actúen e sintan o sector agrario, o sector primario, como unha cousa necesaria. Vivimos deso. Estamos no interior de Galicia. Non temos pesca, non temos outros medios de vida. Daquela, eu, desde aquí, reitero o apoio total a todas as medidas que a cooperativa Melisanto, no seu presidente, no seu consello rector, estén dispostos a tomar, e ao mesmo tempo pido ás administracións locais, no que poidamos, autonómicas, estatais, e se fai falta, as administracións europeas, que, dende hoxe, garanticen un precio mínimo no leite, que sea viable, que sea rentable, e que poidamos ser capaces de transmitir aos produtores unha confianza e non esa sensación diaria de incertidumbre de que se agora teño que pechar, agora non podo traballar, agora vou cerrar, agora marcha meu fillo, agora non sei que vou facer. Daquela, se hoxe hai este problema, que non vou entrar nas consideracións particulares que poideran dar motivo a isto, que se grupos empresariales que manipulan dunha maneira descarada o sector, o que sí pido desde aquí é que a administración competente, que lle competa, que garantice a esta cooperativa un precio mínimo que equilibre un pouco esa necesidade, ese precio que hasta ahora se viña pagando. E se fai falta unha intervención estatal, como se fai nunha caixa de aforros, que se faga. Que se dote a esta cooperativa de medios de axudas económicas para que o sector leiteiro galego non viva na incertidumbre ningún día máis. Durante moitos anos fálase de reconversión agraria. É necesario, dunha vez por todas, tomar medidas serias de cariño hacia a produción, hacia o campo, dignificar a vida do agricultor, a vida do labrego e a vida da xente que vive nesta comarca, porque hasta ahora, verdadeiramente, todos son pulos de altos e baixos, pero, verdadeiramente, ainda non se ten claro que a agricultura sea un medio de vida normal, como pode ser o sector da construción, da pesca ou calquera outra actividade comercial de toda a Melisanto, pero especialmente do Concello de Toques,
e exixir á administración que competa, quen sexa, que garantice unha viabilidade e unha rentabilidade mínima á produción leiteira actual, sin entrar en máis consideracións se temos o mellor produto ou non temos, que sí que o temos, pero que se garantice e que se transmita aos produtores unha sensación de que están apoiados e de que non van quedar tirados polo capricho ou polos intereses máis ou menos importantes de comerciales ou de multinacionales.